Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só producto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Singenta celebrou esta semana unha xornada a pé de campo cos seus distribuidores. O obxectivo, amosarlles in situ o efecto do catálogo de produtos que ten a marca Pro Viñedo. Hemos invitado a los distribuidores y sus técnicos para que ahora mismo puedan pasar el mensaje a sus agricultores que tenemos de hecho un catálogo amplio y la eficacia la puede ver todo el mundo. Al día 26 de junio tienen nueve pases y tenemos la viña limpia, no solamente el racimo, pero en hoja. Pero a estrela dos ensaios foi o Orondis Ultra, un produto novo que comezou a comercializarse este mesmo ano, un funxicida cunha gran eficacia fronte ao mildio. Aquí el Salnés es una de las comarcas con mayor problemas de esta enfermedad, de este hongo, del mildio, la Plasmopara vitícola, y vinimos a enseñar con lo que estamos trabajando y el lanzamiento que realizamos este año del Orondis Ultra. El Orondis Ultra es un fungicida específico para mildiu que viene compuesto por OXTP y la mandipropamida. Ademais, Singenta gardaba un as na manga para sorprender os seus distribuidores. Na parcela na que se realizaron os ensaios puideron comprobar os efectos dun novo produto que sairá ao mercado próximamente, Orondis Forte. Y a mayores fue nuestra insistencia que vinieran porque tenemos en diferentes calendarios, en una misma viña aplicados diferentes calendarios con diferentes mezclas, y en una de ellas tenemos el nuevo producto que lanzaremos para el año que viene, que que es el Orondis Forte, que es similar al Ultra con el OXTP, pero en vez de mandipropamida llevaría amisulbrón, que eso nos facilita todo el tema de registros, nos da muchas más ayudas, mucho más facilidades, y creo que puede ser un arma muy importante para de cara a la campaña del año que viene. A demostración sorprendeu gratamente os distribuidores. Aseguran que o Orondis Ultra está a dar un excelente resultado nesta primeira campaña no Salnés, sumándose ao amplo e interesante catálogo co que xa contaba Syngenta. El Orondis Ultra es un muy buen producto. Lo he comprobado porque sí que es verdad que, bueno, hemos vendido algunos miles de litros y en todo ha dado la cara. La verdad, no conozco una mala experiencia de Orondis que hayamos recomendado, incluso en momentos de presión. Va a ser fundamental, sobre todo porque la amisulbrón es una materia activa que estaba bastante olvidada, tiene bastante poder antisporulante y metiéndole una sistemia fuerte como la del OXT, sí, evidentemente nos da un portfolio bastante interesante. La verdad es que todos sabemos las limitaciones que hay en la viticultura de materias activas que caen, y esta es una solución que este año nos dio grandísimos resultados en la viña contra el mildiu. Tenemos muy pocos casos o apenas incidencia de gente que hizo un buen calendario de tratamiento siguiendo nuestros productos, que aplicó el Orondis, y casi inexistentes las incidencias de mildiu. Estamos muy contentos con los tratamientos porque estuvimos viendo ahora estos ensayos de esta materia activa que se mezcla en el Orondis con la oxitiapiprolina y claro que nos va a dar. ¿Por qué? Porque nos va a dar más calendario, más de tratamiento, más materias activas que vamos poder utilizar en el calendario de viña y la verdad que nos va a dar una flexibilidad muy, muy amplia en los tratamientos. Creemos que puede ser un punto de inflexión en la zona en los tratamientos de viña. Dende Syngenta a intención é manter este tipo de ensaios para que os clientes poidan comprobar na práctica os efectos dos seus produtos, que ofrecen cobertura ao viñedo durante toda a campaña. Invitamos nuestros clientes de Galicia en esta zona muy importante de viña. Tenemos aquí Agroval, Campo Novo y Fitoagraria para que puedan verificar en campo la eficacia de los productos. La idea es seguir con este tipo de ensayos y una parcería muy fuerte con los clientes para que veamos el campo, para que puedan confirmar lo que tenemos en las publicaciones que hacemos. O sea, seguir con este tipo de ensayos y que los clientes los vengan a ver para que puedan ganar confianza y seguir con esta parcería, porque todos juntos ganamos. Llevamos un total de nueve pases que empezamos el 4 de abril. Un plazo de 7, 10 días entre tratamientos. Ahora estamos acabando con los sistémicos y después ahora empezaremos ya con contactos, con cobres para rematar el final del calendario. Actualmente el estado que está la viña, ya uva tamaño guisante, ya algunas llegando a garbanzo, con la cantidad de materias activas que tenemos sobre la viña y ahora las condiciones a ver si acompañan un poco más, ya podríamos decir que está bastante salvada esta campaña 24 y que tendremos una buena cosecha. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. Dé un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. O Pleno do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas cualificou a anada 2023 como moi boa. Así o anunciou o seu presidente, Isidoro Serantes, durante o tradicional encontro anual cos medios de comunicación de Madrid. A decisión foi tomada polo Pleno do Consello Regulador en base á rigorosa política de calidade que mantén Rías Baixas. Este alto nivel de exixencia tivo en conta as valoracións do panel de expertos do Consello Regulador, así como os resultados das determinacións físico-químicas e as puntuacións das análises organolépticas das mostras que se verifican para a súa comercialización. Todo iso recompilado nun rigoroso informe redactado polo órgano de control e certificación. O viño verificado da anada 2023 nesta denominación de orixe ata o 31 de maio deste ano suma un total de 15.681.000 litros, o que representa o 51% do total do viño elaborado da colleita. Ademais, o informe técnico inclúe, entre outros, os datos relativos ao ciclo vexetativo do 2023, así como os resultados comparados da análise sensorial e físico-química, en concreto de 665 mostras pertencentes a 136 adegas. Trátase dun proceso de certificación moi rigoroso, ao que se suma un sistema de cualificación tamén moi exixente, cun panel de cata de 30 profesionais. Cada unha das mostras é avaliada por uns sete catadores por sesión. Esta acción garante a calidade e a orixe dos viños de Rías Baixas. O panel de expertos do Consello Regulador destaca que os viños da anada 2023 son de cor amarela palla, con tons verdosos moi limpos e brillantes. Isto na fase visual. Na olfactiva son de intensidade media alta, moi varietais, con aromas froiteiros de mazá e froita de oso, cítricos e florais. Finalmente, en canto ao gusto, son persistentes e equilibrados, cunha acidez moderada. Como xa é habitual nos viños de Rías Baixas, a anada 2023 mostrará as súas grandes posibilidades de garda para a elaboración de viños con crianza pro segmento premium. O informe explica que o ciclo vexetativo caracterizouse por un inverno cálido e húmido. En marzo iniciouse a brotación, que alcanzou unha boa taxa e un elevado índice de fertilidade. A primavera cálida e seca permitiu un bo crecemento dos acios. O verán transcorreu caloroso e húmido, con momentos críticos, o que supuxo unha diminución do 11%. O ciclo vexetativo algo adiantado motivou que a vendima se iniciara a principios de setembro. A uva entrou nas adegas nun perfecto estado sanitario e un bo nivel de calidade. En total, recolléronse 44,3 millóns de kilos de uva nunha vendima que se pode cualificar como tranquila. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Os días 4 e 5 de xullo celebrarase unha nova edición, e xa van 12, do Foro do Albariño, unha cita organizada pola Asociación Adegas do Salnés, Terra de Asorei e a Universidade de Santiago de Compostela. Desta volta, a intensa programación abordará o reto da dixitalización no sector vitivinícola. O mundo do albariño, a arte de elaborar viño, non pode estar alleo a todos os procesos que hai de modernización, de actualización. Si somos capaces de sumar as novas técnicas, a arte e a tradición de elaborar o viño, vamos a facer un albariño de máis calidade e seremos capaces de presentarnos mellor e máis honestamente diante dos consumidores. O curso está dirixido ao alumnado, profesorado universitario e de FP, profesionais do sector do viño e público en xeral que teña interese por achegarse ao mundo do albariño e ás tendencias e novidades dentro do sector, ofrecendo ademais unha mirada transversal e multidimensional. Queremos escoitar, aprender, ver as experiencias de outros lugares para un pouco ver o que están facendo e como podemos incorporar. Por eso, o ano pasado falamos da sostenibilidade e de economía circular. Este ano vamos a falar da digitalización e como se pode isto Incorporar o mundo do coidado das cepas e a elaboración do viño. Algúns dos relatores deste foro serán Amparo Alonso, catedrática da Universidade da Coruña e presidenta da Asociación Española para a Intelixencia Artificial, ou Gumersindo Feijó, vicerreitor de Transformación Digital e Innovación da Universidade de Santiago. Contamos con expertos en la universidad que este año van a venir a informarnos, a explicarnos, a reflexionar sobre todo lo que es el mundo de la digitalización y de la automatización. Haberá tempo tamén para a práctica, así presentaránse exemplos de digitalización e automatización levados a cabo por empresas como Sigena Bodegas, empresa especializada na instalación e tecnoloxía dos procesos de produción do viño nas adegas, ou exemplos de aplicacións de software ou móvil para a xestión de viñedos, como Isagri, Farmable ou Osigris. Buscaremos y pondremos en debate todo aquello que se está haciendo referido a lo que sería todo lo que sería el mundo de la digitalización ya aplicado al mundo de los vinos. Tamén terán a oportunidade de escoitar a experiencia da empresa Gealsa, un referente no sector primario arousán. Este ano vai estar con nós un representante da empresa Gealsa, porque consideramos que Gealsa é unha empresa de carácter familiar, un referente do sector alimentario e tamén que está asentada na comarca do Barbanza, na Ría de Arousa, e creo que a veces hai que mirar o mismo as empresas que están aquí á beira o ben que o fan para aprender deles, non? Gealsa, esa empresa de referencia en calidade, en digitalización dos seus procesos e tamén en presencia internacional. Outros convidados son a Asociación de Bodegas Familiares da Rioja ou a Asociación de Elaboradors e Viticultors Corpinant, marca colectiva da Unión Europea nada coa vontade de distinguir os viños escumosos elaborados no corazón do Penedés. E aparte de eso vai haber catas, vai a haber tamén música, vamos a terminar cunha actuación musical e todos os días vamos a intentar que haya pois eso, un ambiente que faga vivir desde San Martiño como se debe facer as empresas a nivel europeo, a nivel actual e que apostan pola digitalización, a calidade e a internacionalización. De todo eso queremos reflexionar, escoitar, aprender e falar. E así, con todas esas cousas tamén nos vai axudar a elaborar un mellor albariño e nos vai a axudar a ser unha mellor empresa. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Los japoneses lo toman con トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Milleiros de persoas gozaron en Barro da Festa do Viño, unha edición marcada polo tempo que así e todo non impediu desfrutar do amplo programa deseñado nesta 45 edición. Música para todos os gustos, actividades deportivas, gastronomía e, por suposto, viño. Ateigaron unha completa fin de semana no municipio. Sí, o viño tinto caíño ou viño albariño aquí en Barro son algo distintos aos de outras zonas porque a climatoloxía e a orografía é diferente ao Val do Salnés ou á zona do sur da provincia. Entón, bueno, pois ten uns toques especiales, unha acidez distinta e uns aromas distintos. Entón, bueno, eu creo que o viño de Barro pois diferénciase pola terra na que é criado. A cita comezou co pregón que este ano correu a cargo de Ramón Ballesteros, quen fora enfermeiro e practicante en Barro durante 26 anos. Desta festa do viño, que se presenta como a ningunha outra os reencontros regados por caldos que amosan o curtido carácter da xente deste concello, que lle sae dar vida e corpo, facendo deste maravilloso produto unha das señas de identidade desta zona. Eu non entendo de viños, pero sei o que me gusta e o que non me gusta, e os viños de Barro sempre me gustaron moito. De todos é sabido que os mellores brancos do mundo son galegos e os tintos tampouco quédanse atrás, pero se algo ten de especial o viño de Barro é o seu carácter. No marco desta festa celebrouse unha nova edición do certame de viño da ADO Rías Baixas. O primeiro premio foi para unha cooperativa de Barro, Viña Moraima, polo seu albariño Moraima. O segundo para Borroxo de Meaño e o terceiro premio para Macherato, da adega Viña Almirante de Portas. Estou súper encantado de estar aquí nestas festas de Barro, co Ayuntamiento de Barro conte con nós para estes eventos que ano tras ano vimos aquí colaborando no que podemos con este ayuntamiento e así seguiremos colaborando con eles mentres que eles nos inviten a estar en esta festa. Unha festa que, como vos sabedes, leva xa moitos anos, está moi consolidada, é unha gran festa para a denominación de origen Rías Baixas, dado que Barro ten moitas bodegas e moitas hectáreas de terreno, o Ayuntamiento de Barro, moitas hectáreas de terreno dedicadas ao viño albariño, que pertenecen á denominación de origen Rías Baixas. Tamén ten cooperativas, por lo tanto, é un ayuntamiento moi importante para a ADO. O domingo na xornada grande, outros dos momentos máis agardados foi a sardiñada, que como sempre volveu ser multitudinaria. A programación musical deste ano incluiu as orquestras París de Noia, La Ola ADN, Capitol e Marbella. Tamén actuacións de bandas tradicionais ou locais como o grupo de danzas Amorruibal de Barro, a Coral Polifónica da localidade, o Coro da Portela ou o grupo de pandeiretas da Asociación Peñaflor. Este é un evento moi consolidado, non só como unha festa e un evento para promocionar os nosos viños, senón tamén como un elemento social donde a xente se reúne, pasa uns días de festa, veñen amigos, veñen familiares, e eu creo que, bueno, pois sí que está moi consolidada a festa do viño, tanto para a veciñanza de Barro como para a da nosa contorna. O peche musical e edición deste ano veu da man dunha verbena sinfónica de Alfredo Susa Vila, Silvia Ferré e Pedro Regueira, acompañados da banda de música xuvenil de Barro. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. A los franceses les encanta con poularde de Bresse rôtie à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.